Ben, pois aquí estou, e como poden ver, con un maletín. E todos vostedes están pensando mal. Están pensando que levo cartos, sobornos, cazo, maravillas, quítame unha multa, xa xa pago no momento. Maravillas non é así. E aquí levo nada máis e nada menos, van no ver. Que as rifas. Levo todas as rifas, merquei todas as rifas. Pero queren saber rifas de qué? Queren non saber, verdad? Pois voulle dar dúas pistas, porque ora imos ir dentro dun anaquiño a publicidade, non? Está relacionado co xantar. E dentro dun porquiño, ou dun pouquiño, van non saber. Está relacionado co xantar e ca vila de Espasantes. Ollo, despois da publicidade van saber o que me vai a tocar. E tócame seguro, teño todo. Todo aquí. Pois, sen dúbida, ten razón o Cabo Maravillas, como case sempre. Temos que ir ata Espasante para coñecer unha lenda moi curiosa. Pérdese no tempo, concretamente, esta lenda. Resulta que un porco caeu unha vez por un acantilado e sobreviviu milagrosamente. Cando os veciños foron correndo na procura do porco, tamén encontraron aboiando unha imaxe do San Antón de Padua. Desde aquela, un porco chamado Antón percorre as rúas de Espasante e é alimentado de forma comunal. Tete ten máis detalles. Toma, Antón. Toma. Ola, moi boas. Moi boas, Galicia enteira. A súa reporteira máis dicharachera, preparada xa para outra nova aventura. Nesta ocasión, achegueime a Espasante, porque hai un santo moi milagreiro que é o santo San Antonio, San Antón, que ademais de ver si podo buscarme algún mozo, creo que esta xente pois, ten unha maneira moi especial de recaudar fondos para as festas deste santo tan milagreiro. E por iso estou con Juan e con Toñito, que me van contar que é esta maneira tan especial de recaudar fondos. E quen este individuo? Vamos a ver, que facedes? Este o Porco Antón é unha tradición desde fai moito tempo. Todos os anos, as comisións, cada vez unha comisión nova, reúnese con este porco e ao final, aí por febreiro ou marzo, se vende e así continuamente o seguimos facendo. Todos os anos. O sea que venden dende moi lonxe. Este cerdo como se consegue? De onde sale? Quen o dá? Pois o compramos nosotros a comisión de festas, con todo o pobo que nos axuda, e así o mantemos durante 6, 7, 8 meses. Pero quen o mantén? Vamos a ver, este porco, como vexo, anda totalmente ao seu aire, por aquí, por Espasante. O sea, que anda libremente polo pobo. E quen o mantén? Quen lle dá de comer? Pois toda a xente do pobo, unhas veces sale, ou a maior parte das veces sale por aí, e outras, pois, se chove fai un pouco de frío, levámoslle nós para comer ali. Toñito, onde durme este? Ten unha casa así especial ou onde lle cadra? Ten unha chavala aí de todos os anos, o gardan na mesma chavala. Xa vai el sol ás noites, non hai nada máis que cerralla á noite, pero normalmente vai solo sempre. Hala, Toñito, Antón. Caeu do acantilado para baixo e fomos a coller. Pero creo que ademais eso que estiven escoitando a uns vellos que comentaban esta historia, parece ser que ese era un lugar moi especial tamén, non? Que fora onde aparecera o santo. Pois sí, fai bastante tempo a leyenda di que aí apareceu o San Antón de Padua. Ese coche merecía un indulto, digo. Despois que facedes con el, Toñito? Achégate por aquí que estás tan entretido aquí co tocayo. Despois que facedes con el? Pois fans unhas rifas, unha postal moi bonita que leva non sei se tiñas aí algunha. Toñito está comendo cable. Toñito, fai o favor, Antón. Esta, señoras e señores, é a rifa. Oi, Antón, como é de malo. Antón, estate quieto. Esta, señoras e señores, é a rifa. Aquí está a fotografía dun dos Antóns da época. Sígueme contando, Toñito. Pois que a rifa esa véndese, é a forma de recaudar fondos para as festas.
é para xuntar cartos, claro. Toñito, contarasme antes unha anécdota tamén moi curiosa respecto á campanilla de Antón. Que fora? A campanilla, unha vez que a perdeu, e chegou á corte e víronos sin campanilla, e un dos da comisión daquel ano dixolle: Antón, perdiche a campaíña, agora vas morrer de fame, pasa para fora, vaina a buscar. E daría un cacho e volveu con ela na boca. O sea que sabe o que lle... Bueno, como me mordas, Antón, fai o favor de non morderme o cable do micrófono, porque senón non podemos contar estas cousas. Bueno, pois moitísimas gracias, colegas, moitas gracias aos tres. Antón, que está aí pois encantado da vida buscando cunchas, parece ser. Galicia Enteira se despide de todos vostedes, a reporteira máis intrépida do programa. Hasta sempre.